Eu son Elisa Osorio, investigadora do Grupo Baiciama, do Centro de Investigación Mariña e gañadora do Premio Marizal no ano 2023. Actualmente atopome no terceiro ano de tese e estou investigando, como presentei no vídeo de Marizal, a parasitofauna que podemos encontrar nos ouridos de mar para centrólitos lípidos na ría de Vigo. A razón de que eu decidise ser investigadora ven un pouco desde pequena, do meu interese pola bioloxía, polos seres vivos, polas súas interaccións. Xa desde pequena a materia que máis me interesaba no colexio era o coñecemento do medio, seguiu sendo así ata a día de hoxe. Falando sobre os referentes que teño en investigación, penso que a xente que te rodea é a que máis te influe ao final no día a día e na tua maneira de pensar, de mirar as cousas, na tua maneira de traballar. E penso que son os meus compañeiros e os meus profesores, os que tiven ao largo da miña vida, os que máis me influíron a hora de desenvolverme como profesional. Como mensaxes novas investigadoras, eu anímovos a que presentedes o vosso traballo sempre que poidades, porque penso que é unha maneira moi bonita de facer coñecer á sociedade o que estades a facer, de pôr en valor a vosa investigación. Estes recoñecementos dan ese chute de enerxía que necesitas para continuar e un pouco para ver que a sociedade se interesa, que o teu traballo pois, está a merecer a pena.